Para que nos conte a outro lado do fío telefónico o adestrador do equipo junior feminino. Luís Fraga, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, antes de nada, enhoraboa por esta victoria. A verdade é que este equipo non deixa de dar alegrías a todos os afeccionados ao baloncesto aquí no Concello e tamén, lóxicamente, en toda a comarca, despois de proclamarse a pasada tempada campeonas galegas, agora campeonas tamén da Copa Xunta de Galicia. Sí, a verdade é que é un grupo moi compacto que xa leva 3 anos seguidos indo ao campeonato de España da súa categoría. Bueno, este ano empeza con bo pé, ¿no? Pois nos plantamos na final da Copa Galicia e a gañamos en un partido complicado. Partido complicado, logo falaremos, pero xa tamén foi complicado o encontro de semifinais en a que as cullerdenses se clasificaban para esa gran final por únicamente un punto de diferencia con respecto ao seu rival, o 6 do Nadalcoia. Sí, o 6 de Nadal é un equipo de segundo ano, casi todas as xogadoras, ten dos grandes xogadoras que sobre todo Sandra, a base, que xa é unha muller que xoga en senior, que ten moita calidade, é un equipo moi forte e que é un candidato a estar na Final Four galega desta próxima liga, non? Que empezamos o fin de semana que ven. Foi un partido moi complicado, nos salimos moi nerviosas, perdendo moitos balóns, parecía que éramos quen de facer de frente, chegamos a estar 15 puntos por debaixo, pero bueno, este equipo se algo ten é o espírito de loita, o traballo, nunca dan nada por perdido, bueno, pois con algún ajuste táctico e sobre todo co seu traballo, pois recuperamos esos 15 puntos e fomos capaces de darlle a volta e acabar gañando de un punto, como dis, pero como decía un amigo mío, na meta apuntan e non preguntan, non? Entón é suficiente ese punto. Está claro que foi un título merecido, sobre todo traballado polo que nos comentas, con partidos complicados e sobre todo moi igualados. Así foi a semifinal e a gran final, na que esa diferencia únicamente de 4 puntos ao final pois amosa, non? Que a verdade que o Básquet Coruña tamén tivo as súas oportunidades. Sí, era un partido de rivalidade máxima. O Básquet Coruña conta con 4 xogadoras que xogaron moito tempo en Culleredo, empezaron a xogar o baloncesto no club e bueno, pois por situacións decidiron irse a xogar ao Básquet Coruña. Entón, pois, é un partido de moita rivalidade, no? Donde a cuestión emocional a veces ten demasiada importancia, non? Unhas por outro clube que van a facer ben e as outras porque dice que demostrar que este quen este, pois somos capaces de gañar, non? E bueno, se notou moito ao principio nos dos equipos, moi fallones, e quizás lle costou máis a Culleredo entrar no partido, e ainda que estábamos aí empatados no primer cuarto, no segundo collemos hasta 4 puntos, pero lle deron a volta. Al final, sempre elas se iban por diante, nos un pouco a remolque íbamos empatando o partido, incluso chegaron a tener, creo recordar, de hasta 10 puntos de ventaxe, pero o certo é que non, como na semifinal, pois se sacou o genio, se sacou o traballo extra, e se chegou moi ben ao final do partido, non? Quizás aí se notou un pouco mellor preparado o equipo, máis acostumbrado a xogar finales, non? E foron capaces de darlle a volta e acabar ganando por 4 puntos. Bueno, pues unha victoria sufrida que seguro que aínda así sabe un pouquiño mellor. Foi unha mágoa, non? Porque non houbo doblete, tamén disputaba a final masculina no equipo junior o Traumacor Culleredo que perdía ante o Obradoiro Peleteiro. Comentábamos antes a micrófono pechado que tamén foi un partido complicado no que ademais os cullerdenses acudían con sensibles baixas. Sí, bueno, a verdade é que
que o masculino se plantou na final despois de gañar en semifinales a Ensino de Lugo, un equipo moi potente, non? Que tamén o ano pasado estuvo no Campeonato de España, e creo que xogar a final era moi complicado, non? O equipo Obradoiro é un club con xogadores con xogadores a los que becados para xogar ao baloncesto, non? Está incluso de fora de Galicia, non? Xente grande por riba dos 2 metros, 3 ou 4 xogadores, bueno, un nivel vamos a decir clase profesional, non? Nos non deseamos de ser un equipo de canteira, e a isto unimos que faltaba Xián, uno dos que habitualmente xoga con Eva, pois el partido se complicaba. De todas formas, no primeiro tempo tamén os nervios fixeron presencia, e hubo moitos fallos que normalmente non acostumamos a cometer, non, moitos erros que non acostumamos a cometer, pero al final se impuso a lógica e a potencia do Obradoiro e se perdeu o partido, pero o importante é que haber xogados a final, non? Que eu creo que les va a dar un plus para a Liga, para intentar clasificarse para Final Four tamén galega, e poder a ver se consiguen unha plaza para o campeonato de España. Non vai ser fácil, non vai ser doado, pero creo que está no camiño para poder competir a moi bon nivel, non? Está claro que sí, está claro que xogar unha final sempre dá esas tablas de cara a futuros compromisos tamén de moitísima intensidade. Pero bueno, aparte desas dúas finais celebradas o pasado sábado, xa que estamos falando con vos, pues aproveitamos, non, para comentar que xa comenzou a Liga en esa terceira federación para o equipo senior masculino, de momento con unha victoria e unha derrota. Pois sí, empezamos a Liga encantada, pois ante uno dos clásicos da competición, non? Que sempre se refuerza e sempre dos equipos chamados a loitar por los postos de arriba. Bueno, un partido que foi complicado, era o debut, e aunque ao final do partido se chega con 84-69, pois sempre estuvimos cerca de baixamos a 6 puntos, volvían a irse, estábamos aí, pero non foi un bo partido para nós, non? Estás un pouco desquiciados por el arbitraje tamén, nos quitaron 23 faltas contra 16 al rival, e quizás nos salimos un pouco do guión en algunos momentos, non foi un bo partido, pero bueno, perder en Chantada podemos decir que entra dentro da normalidade, non? É un equipo que seguramente estará da mitad da tabla para arriba, e bueno, pois é un resultado hasta de esta maneira lógica. E despois o segundo partido, pois xa era co Universidade de Oviedo, un equipo tamén que o ano pasado estuvo na parte cómoda da tabla, un equipo xoven, de canteira, que son moi difíciles de xogar porque non teñen un objetivo claro, non? Entón xogan sin moita presión, xogan normalmente son equipos de moito contraataque, moita rapidez, que a mellor non teñen moita estatura, pero eso tampouco teñen un posto definido, decir, este é un 4, este é un 5, este non, xogan todos un pouco por todas as posicións, sacando un par de jugadores que sí son máis definidos, como los pivos, non? A mellor Diarra, que é un hombre de 2'6 ou 2'5, pois está claro que é o 5 de equipo. Pero os demais é difícil de defender para nós, porque nosotros sí somos un equipo máis tradicional en ese sentido, con nuestros escoltas, nuestros pibres, nuestros catros ben definidos, non? Bueno, o partido empezou moi igualado, despois de coller de 8 puntos de ventaxa, pois acabou o primer cuarto con 12-12. No segundo cuarto ellos estuvieron moito máis acertados e colleron 10 puntos de ventaxe, a gran remontada vino no tercer cuarto, non? Con
tuvimos moito nivel de acierto, os jugadores tamén estaban rabietados porque eu había sido expulsado no descanso polo árbitro. Bueno, pois un pouco todo, a dirección de Fernando Martínez, mi ayudante, que como sempre estuvo al quite, bueno, pois esa ventaxe, la recuperación no marcador e esos puntos de ventaja, pois se mantuvieron non significando no último cuarto e se conseguiu a victoria. Lo máis importante de todo era eso, empezar gañando en casa, porque é onde se va a dirimir a salvación no grupo, non? E despois todo o que seamos capaces de facer a maiores, pois nos pode poner puestos para arriba, que creo que este ano deberíamos estar capacitados para estar un pouco máis tranquilos que nos últimos anos, non? Esa primeira saída, ali a chantada foi complicada, imagino que a segunda, que vai a ser o vindeiro sábado a Marín, aínda quizáis máis. Sí, a de Marín é todavía un equipo todavía que ten máis xogadores importantes esta temporada, non? Mantene a Van Wick, Londres Van Wick, que se había xogado en Orense, sigue sendo uno dos puntables, pero ha fichado xogadores americanos, e mantén o grueso da plantilla importante, pois o mantén, non? Entón é un equipo moi difícil, que na súa casa pois seguramente é máis forte que fora, como suele pasar en este tipo de competicións, pero sí é certo que é un equipo que nos lo va a poner moi difícil. Va a ser unha boa proba tamén para ver en que nivel estamos xa despois de dos xornadas, non? Pero en principio é unha saída complicada. Pues a ver si sorte, a ver si é positivo, sobre todo posible sacar algo positivo en esa segunda saída. Pois Luís, como sempre, moitísimas gracias por atendernos e moita sorte esta fin de semana. Pois gracias a vos. Un saúdo, ata logo. Saúdo.